Todos seríamos muy diferentes, creo yo, si viviéramos en un clima templado y soleado. No seríamos tan introvertidos, tímidos y malhumorados. Esa palabra saudemos a tragedia, que todo Dios nos aplauda. Galicia, tierra occidental de Europa, es la avanzada de España hacia el Atlántico. País verde, fecundo, de ríos silenciosos y colinas suaves. País de largos inviernos húmedos y grises, de gentes que hablan una lengua poética y dulce, de pueblecillos blancos y de verdes valles. Cos datos máis recentes dos que dispoñemos no caso do galego e castelán, o status do galego é inferior ao do castelán e aproxímase a unha zona que é un pouco crítica para garantir o nivel de supervivencia. Nos últimos 20 anos, 25 anos, perdemos máis falantes que en 500 anos. E entón é como un enfermo que hai moitísimos doutores alrededor del, pero ninguén toma unha solución. Non? Entre a miraxe do español e a miraxe do inglés non existe capacidade para o pensamento. Se o status, o prestixio do galego caese por debaixo dese nivel crítico, acabaría esmorecendo. Nos últimos 20 anos o que vexo é que se está castelanizando rapidísimamente, está cada vez máis contaminado, a calidade lingüística cada vez é peor. Hai elementos gramaticais que están entrando nos últimos anos e a xente xa os ten naturalizados. O uso de determinados pronomes que son típicos do español, por exemplo. Hoxe en día vivimos no artificio de que a cousa resiste, mas espero que nos próximos 20 anos sexa moi difícil non darse conta de que hai que buscar novas vías. Por exemplo, falando con algúns rapaces que viñeron a estudar de Angola, poderse comunicar con xente con experiencias tan diferentes coa lingua, coa tua lingua materna, que che dixeron toda a vida que non servía para nada, coa lingua que che dixeron sempre que era basicamente inútil, a mí me parece tremendamente valioso e crea unha conexión que sí que existe cos países lusófonos. O experimento non é malo, a experiencia é a nai da realidade. Deixemos que algunha outra oportunidade, antes de que sexa demasiado tarde, se poida abrir paso e darlle futuro ao que todos compartillamos, que é o amor a nosa lingua e a nosa terra. Essa língua magnífica, que tem tanta diversidade de pronúncias, é mesmo uma das maiores riquezas que possuímos. A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar. Cando nos dicemos que o galego é a mesma lingua que o portugués, estamos a falar que fai parte do mesmo sistema lingüístico, e un sistema lingüístico ten sentido polas súas variantes. A língua serve para nos juntar. Antes de mais nada, explica aqui aos nossos internautas o que é que vem a ser isso de reintegracionismo da língua galega.
Niño, quero te encontrar, precisamos conversar sobre o modo de escrever. Que a origem da nossa língua é na Galiza. E o galego? E o galego? Onde é galego? Aonde fica o galego? Para falar da miña viaxe cara ao galego portugués, debo comezar pola estación de inicio. Nací nunha vila preto de Compostela hai 20 anos, e dende pequena sempre falei galego. En todas partes, na escola, na televisión, sempre me dixeran que o galego era unha lingua diferente do portugués. Mais a realidade é que nunca tivera un verdadeiro contacto con a lingua portuguesa, fora de ir á feira de Valença e descobrir palabras diferentes como xa, o noso té, ou frango, o noso polo. Un día decidín atravesar a fronteira como fixera antes outra xente. Se vais a Portugal e falas o galego, se entendem-te perfeitamente, é? Se vais ao Brasil também te entendo melhor, é? Sí que te entendo. Porque eu fui a Portugal e entendo-te perfeitamente. O que passa é que há alguma coisa que não se chama como aqui. É parecido. Se lhe fala castelhano, não entendo nada. Quando tu lês o Camões, ou lês o Padre Vieira, ou lês o Esa de Queiroz, ou Camilo Castelo Branco, en realidade estás a descubrir a lingua que a tua mãe, que ouvías falar a tua mãe. Cando unha persoa me leu en voz alta Saramago, un libro de Saramago, que non lembro nin cual era, e estaba lendo con sotaque portugués, e vou ler a galega. E cando leo a galega, digo, isto é galego. Isto é simplesmente galego, grafado de outra maneira. Que meu pai, que era moi afeiçoado a escrever cartas, pois deu unha idea lá nun momento de escrever as embaixadas en Madrid pedindo propaganda e información sobre os distintos países, non? E tamén da embaixada portuguesa. E é un misterio, non é? É un misterio que non é explicado pelo sistema de ensino español, que é como é que lendo unha literatura estrangeira estou a aprender a lingua que fala a miña mãe en Cangas. Parte das cousas que mandaron moitos trípticos así informativos das cidades, ainda conservo uns 30 ou así, non? Das principais cidades portuguesas, pero tamén unha serie de biografías de portugueses ilustres, biografías breves. Entón comecei a ler aquelas biografías e, claro, para min, o encontrarte ali con palabras como pai, os artigos, non? O ter, ou aínda. Eu recordo, por exemplo, que na miña escola o mestre me corrixira aínda. Unha vez que eu dixera, es que aínda non lo veo, corrixoume, non? En castellano. Entón, encontrarme iso, realmente foi para min un choque, non? Porque era ver como a miña propia lingua estaba reflexada xa ali, non? E que non me ensinaba na aula de galego no bacharelato, no BUP. Por exemplo, ese é o grande misterio. A partir de aí, todas as pezas encaixan. E non só era galego grafado de outra maneira, sino que era o que mellor encaixaba na miña lingua. Ningún escritor galego contemporáneo daquele momento, digamos, casaba ca miña lingua como a daquel señor. Fascina como tudo é transparente, depressa a vida passa de repente. Nisso sem água, a face que recende. Musicalmente toda a relación que tive ca lusofonía ou cos países lusófonos foi a través da música tradicional, traballando en Abada. Foi das veces que fui traballar a Portugal, que me vin con xente de Angola, de Portugal. No meu caso, na verdade que xa vai por 20 e tantos anos que está envolto no meu traballo persoal de Portugal, de Angola, de Brasil, últimamente moito. Pois ves que o tema da lingua é simplemente un
é o camiño feito. Eu penso que um momento que marcou bastante assim, um ponto de viragem foi a participação no festival organizado pela cantora galega Uxia, festival que existe há 10 anos já dedicado à lusofonia, lá na Galiza, onde eu vivo atualmente. Pois, agora vive em Santiago de Compostela, mas isso é agora, porque entretanto para trás já temos umas boas viagens à volta do mundo, não é? Somos a lua iluminar as nossas dores, mulheres sol a despegar as suas cores. Como é posible que podan ir e entenderse cos outros? Se hai entendimento, hai, por tanto, posibilidades. Ora, imagínese se cando o entendimento nasce da vontade de querer entender. Entón as cousas multiplícanse. Por tanto, iso só se produce cando hai contacto. Que acontece? Que o contacto que hai co mundo portugués é esporádico. Porque havia uma certa dissonância, porque é que a partir de nós damos em português, não é? A poesia galego-portuguesa, e porque é que a partir de determinada altura deixou houve uma ruptura, não é? E essa ruptura nunca foi explicada. É uma cultura que é similar com a Galiza, por isso a fronteira não existe em termos de cultura. Para mim há mais comunicação quando eu subo num monte ou numa aldeia e falo com uma senhora que fala seu galego de toda a vida, do que quando eu desembarco em Lisboa para falar com lisboeta. Pois para mim é garantido que eu sei que ele me entende e eu entendo a ele, é uma não questão. Depende da quantidade de vinho, mas sim. Normalmente... Desentendemos mais por causa do vinho do que por causa da língua. É isso. Seguramente. Cuanto máis coñecía a xente que falaba en portugués, máis parecido se encontraba entre o que eles e nós falábamos. Aínda que é verdade que cando falábamos tamén aparecían palabras ou expresións diferentes, como cando falaban castellano cos meus primos arxentinos que pasaban o brao na miña vila. Entón, por que só para o caso do galego e do portugués me ensinaran con tanta rotundidade que eran dúas linguas diferentes? Se a ti che meten que galego e portugués son diferentes, que galego e portugués son diferentes, e tú non coñeces como falan en portugués, pois lá acabouse todo. Si pensamos que é unha lingua distinta, xa abordamos de forma distinta. Si pensamos que a mesma lingua, poñemos os ouvidos e rapidamente nos decatamos de que é a mesma, e eso nos abre, oportunidades moi grandes en África, en América e incluso en Europa. Que me digan que é un dialecto do portugués e que internacionalmente se recoñece como portugués, vale, pero iso non fai que a miña, por non mudar o seu nome no territorio galego, por exemplo, incluso chamándose galego, sin necesidade de chamarse portugués, sigue sendo a mesma lingua. De feito, a separación histórica dos territorios de Galicia e Portugal é no século XII, mas a maioría dos textos que conservamos de literatura galego-portuguesa son posteriores, 2 séculos posteriores, algúns. Ti, por falar, igual que por compartir a túa lingua con outros estados, a túa lingua non é menos galega, en calquera caso será máis. Hai os intereses de dicerlle a xente, como sectores dicen que galego e portugués é a mesma lingua, só que sociolingüísticamente deben estar separadas, non? Por qué? Qual é a razón? Quais son os intereses para ter un conceito separado da lingua? A quen interesa? As grandes linguas que se falan en moitos países teñen modalidades con frecuencia nacionais, non? O español ten unha modalidade mexicana, unha modalidade argentina, unha modalidade chilena, até pouco tempo filipina, etc. Para que vou centrar a miña atención naquilo que me separa, preciso centrar a atención no que me une.
E é unha cuestión de vontade, hai moitos exemplos no planeta de casos idénticos. Dentro do contexto do español, dentro do contexto do francés, dentro do contexto das linguas africanas tamén. Español e no inglés, ninguén cuestiona iso, ninguén. Eu estou dando aulas nunha escola de linguas, o inglés ten innúmeras variantes, hai diferente entre o australiano o inglés de Inglaterra máis o americano, das que eu saiba así polo coñecemento de inglés, e ninguén no cuestiona. A nosa lingua surxida no occidente da Península Ibérica, que uns chaman históricamente galego, outros portugués, outros galego-portugués, outros até portugalego. Esa nosa lingua ten tamén diversas modalidades. Ten unha modalidade galega, ten unha modalidade portuguesa, ten unha modalidade brasileira, unha modalidade angolana, unha modalidade timorense, unha modalidade goense, unha modalidade macaísta, etc. Em relação ao português de Portugal e o português do Brasil, o brasileiro, se nós falarmos assim devagar, eles entendem tudo o que nós dizemos, mas se falarmos muito depressa, não entendem. Eles se comem as vogais e isso para mim é um pouco difícil de entender. Há palavras diferentes do português de Portugal e do português do Brasil. Nós daqui dizemos Câmara Municipal, no município, e o brasileiro diz prefeitura. Meio de transporte, por exemplo, eles dizem ônibus e nós dizemos autocarro. Temos uma palavra que também é muito engraçada, que é matraquilhos. E o brasileiro diz pingolim. Sotaque há em toda parte. No Brasil, milhares de pessoas e cada região guarda a sua cultura, as suas idiosincrasias e com sua forma de falar. Por exemplo, no sul falam leite quente e nós, em Minas, falamos leitinho quentinho. E isso não nos faz com que afirmemos que estamos em outra língua. São possibilidades de falar que tem a ver com a história, a cultura. Dentro da própria Galiza hai maneiras de falar con diferenza de 2 kilómetros, quase, se me descuido. É o normal. É tanta diferenza entre dizer, por exemplo, irmán e dicir irmán, que iso xustifique dúas linguas distintas, cando na propia Galiza se pode escuitar irmán, e se pode escuitar irmão, e se pode escuitar irmão. É verdade, eu mesma, con a miña fala do interior da Coruña, falaba moi diferente a xente da costa na mesma provincia. Mesmo nas aulas de galego, deixara de escrever palabras que dicíamos na miña zona para empregar as que usaban noutros lugares, e así adaptarme á normativa. Isto fíxome pensar se o galego que aprendín na escola podería ter sido diferente. Comecei a descubrir no Dicionario Xerais da Lingua que se omitía palabras que eran do meu galego, do galego da miña familia, do galego de Bueu, que ni sequera aparecían como variantes que eu sabía que existían por ser de ali, das palabras que a norma prefería. Os ornitólogos tentamos procurar un nome común para entendernos sin ter que recorrer ao nome en latín. Vemos que a decisión que tomamos é escoller de entre a multitude de nomes que existen a nivel dialectal un concreto. Os portugueses digamos, na súa lista estándar de nomes de aves chaman poupa, o galego oficial chama bubela, mas resulta que poupa e bubela as dúas son os nomes que na Galiza se dan a ese paxaro. Eu teño un avó que morreu hai pouco con 96 anos, que era da zona de Chantada, dicía cousas extrañas que non aparecían. Eu buscaba no dicionario nos Xerais, no da RAC, e non aparecía, non dicían cuanto, dicía lenzo, dicía cousas así, non? Que a min dicía, que falará o meu avó, non? E tal. Depois chegaba a Portugal e vía que ali utilizaban esas palabras, non? A min sorprendíame bastante. Tamén arrumaba cando éramos nós máis cativos, non? Non se dicía jueves nem miércoles, dicía-se quinta-feira, quarta-feira, cando éramos pequenos, non? Si, eso sí me falaba a miña avó tamén, de decir que chegaba en vez de decir o miércoles, pois dicía a cuarta-feira e a quinta-feira.
Podemos encontrar realmente todas as palabras populares anteriores ao século XV, tanto na Galiza como en Portugal, e na Galiza con grande variación xeográfica. A norma prefere, por exemplo, as formas no cello, chuvia e chícharo, antes que as variantes da miña comarca, que son tornocelo, chuva e ervilla. A metade de Galicia di cantamos, a metade de cantabamos. Se escollemos cantabamos, xa sabemos, estamos nos afastando do que é a norma padrón portuguesa. En fin, deses casos hai moitísimos. A chave é que é galego e que é portugués. O galego non é únicamente o que nos ensinan como tal. No sistema educativo ensínanos que galego, por exemplo, é dicer moito e dicer bo. Eu, por exemplo, que sou nacido en Castro de Rei, eu digo, eu teño moito tempo, ou fai un tempo bon. Entón, eu que estou a falar, galego ou portugués? Qual sería o problema de ter escollido para o galego as variantes coincidentes co portugués padrón? Ao contrario, penso que sería unha vantaxe, porque nos permitiría, facendo exactamente o mesmo esforzo, máis facilidade de comunicar co resto de falantes da nosa lingua, o galego luso brasileiro. Calquer proposta dunha normativa para un idioma en parte bebe das falas, e todas as falas son populares, e en parte non, son sempre construcións das elites, das técnicos que fan estas normas. Primeiro habería que saber exactamente que son as falas populares, porque non son as mesmas falas populares no ano 2014 que na década de 60 ou na década de 40 ou mesmo máis atrás. Como aínda pode testemunhar xente que hoxe ten máis de 100 anos e que aínda vive e que non fala en absoluto igual que xente que hoxe tamén pertence a esas falas populares e que ten cada 20, 30 anos. Hai de todo, hai de todo. O que fala é algo fino, ao mellor de jueves, pero daqueles que non son así tan, non se achan, non queren ser así tan finos, din corta-feira e quinta. Entón, eu nese caso pregúntome cales son as falas populares. As da señora de 104 anos ou as dos netos que din jueves agora. O reintegracionismo vaiche creando así como un concepto de que te estás un pouco alonxando, non? Creando un artificio ou que mellor estás perdendo o horizonte do patrimonial, digamos. Sin embargo, cando empezas a investigar e empezas a contrastar esa nova vía co pobo máis rural, digamos, confirmas que ao final estás volvendo a lingua máis auténtica que existe. Como paleofalante teño verificado que o reintegracionismo non idea nada, nin inventa nada a respeito do que é a fala viva. Foi aí, nese momento da viaxe, cando descobrí o reintegracionismo. Galegos e galegas que vivían diariamente a lingua como nosa, mas tamén como unha lingua falada noutras zonas do planeta. Para a lingua galega actualmente hai como tres estrategias, como tres modelos de futuro. Unha delas é que desapareza, ese é un modelo que ten máis ou menos seguidores, e depois hai outros dos tipos de modelos que aspiran a que a lingua se perpetúe. Unha delas aspira a que se perpetúe coa ortografía castellana, e os factos parecen demostrar que non é unha estrategia moi interesante, moi eficaz, e outra estrategia promove que se perpetúe coa ortografía portuguesa. Por qué? Porque nos comunica con 8 países, comunícanos con 3 continentes, comunícanos con 250 millóns de persoas, comunícanos con toda a súa produción cultural, comunícanos coas súas empresas, comunícanos con tantas cousas que realmente desligarse diso técnicamente non parece moi sensato. Não quero ter dia, não quero teu talvez, não quero mãos vazias, não quero o que prevês. Não quero outro segredo, não quero duvidar, não quero mais ter medo, não quero adiar, não quero
estar sozinha. Não quero me esconder, não quero outro caminho, não quero não saber. É unha tendencia cultural desde o século XIX que nos últimos anos, nas últimas 2 décadas, se tornou xa un movimento cultural, un movimento social, que pretende que ter en conta o portugués e os países en que se fala portugués, os países de lingua portuguesa, para elaborar un modelo de cultura para Galiza, para elaborar un modelo cultural galego. Pretende telo en conta. Pódese dicer que todo, en xeral, toda a cultura galega o ten en conta de algún modo, mas o reintegracionismo afirma moito esa necesidade, non? Bueno, asumir o reintegracionismo ten que achegar moitas cousas á literatura. De entrada, hai unha moi visible que é un mercado moi superior en número de falantes e, por tanto, en número de leitores. Eso significa que un pouco todas as industrias culturais teñen que mudar moitas das perspectivas locais. Eso vai liberar completamente a literatura, vai permitirlle ter un mercado normalizado, chegar a todos os temas, a todas as cuestións, non estar moi perfilada de cara a unha idade, por exemplo. Para mí o reintegracionismo é un modelo de esperanza, lingüístico, social e unha comunidade de traballo e de referentes. É a garantía, en termos lingüísticos e culturais, de que podamos continuar sendo galegas e galegos. Iso é o reintegracionismo. Como? Temos un instrumento magnífico que é a nosa lingua, temos a oportunidade de aperfeizoalo, de colocalo dunha forma que nos permita esa continuidade. Sobre todo, pois, na escrita, se somos capaces de unificar a nosa forma de escrever con brasileiros, con portugueses, con mozambicanos, con timorenses, poderemos continuar mantendo aquelas cousas que nos fan galegas, que nos fan galegos dentro deste sistema. Todos os profesores españois que eu coñecín, como, vamos, non coñecí personalmente, mas sei pola súa doutrina, que é Menéndez Pidal, el foi o que defendeu que galego e portugués eran a mesma lingua, e incluso foi un dos que, con Carolina Miquel de Vasconcelos, pois inventaron o sintagma galego-portugués. Neste sentido, pareceme que o porvir do galego está en non desvincularse das outras formas do antigo galego-portugués que se manifestan como linguas de uso extracontinental e que poden reforzar o galego depauperado en 4 séculos de colonización lingüística castellana e permitirlle facer competencia dentro da propia Galiza ao castellano. Unha frase coa que me identifico moito, e que me gusta moito, é unha de Carballo Calero que di que o galego ou é galego castellano ou é galego portugués. É unha sentenza que xa gañou o posto entre as clásicas. A sentenza de Carballo é boa por iso, porque sitúa as cousas moi clariñas nos seus xustos termos, e é que o galego, para ser galego, ten que ser portugués. Non porque teñamos que adoptar a lingua dun pobo viciño, senón porque temos que reencontrar o noso verdadeiro carácter, que é ese. A xente do común, eu creo que pensa que o galego e o portugués que é a mesma lingua. Outra cousa é que depois na práctica non fagan. Pois o reintegracionismo, a verdade é que cheguei de casualidade. Cando empecé a navegar por a internet, pois non sei, con 10 anos, pois fun lanzando de páxina en páxina e cheguei a unha páxina en galego que non entendía. E dicía, como non entendo isto? Que é isto? Por que a xente escribe así? Por que tal? Entón, foi medrando a curiosidade, fui investigando e descubrí o que era o reintegracionismo. Eu creo que ser reintegracionista é deixar de mirar o amigo propio e mirar un pouco máis das nosas fronteiras, tanto mentais como políticas, non? E ver que hai millóns de persoas que están empregando o mesmo idioma que ti, con un sotaque diferente e con 3, 4 modos de determinación ou chámalle como queiras,
pero que esas barreiras son demasiado pequenas a nivel práctico, a nivel real, a nivel de rúa, do que nos queren facer ver. Entón, dar ese paso supón moi pouco, supón un esforzo pequeno, e supón, claro, abrirse a un mundo no que tes as posibilidades comunicativas que no día a día, na realidade que vivimos no noso país, non existen. Actualmente vexo que hai xente de todo tipo, de ideas políticas, de traballos, de profesións, de estudos, non son uns tolos, son xente que olla que debemos de utilizar unha estrategia distinta a que nos levou a esta situación nos últimos 30 anos. Ante todo, é xente valente para min. É unha forma de relacionarnos co mundo. Entón, eu poder falar coa miña veciña ou coa miña amiga e tamén poder ir ao Porto e falar cunha persoa que é dali. É un modelo que a min, personalmente, e penso que a xente que está metida no reintegracionismo, dalle esperanza, dalle un horizonte de futuro, de perspectiva. No modelo reintegracionista hai un contrabando, hai unha piratería, hai un irse do Castro Voltar, pasar por Brasil, comprar un barco cheo de armas lingüísticas, enténdase, de vituallas, hai caos, hai vida, hai movimento, hai sociedades, hai proxectos, e os propios fracasos dentro do reintegracionismo son divertidos. Mais aí, sen sabelo, comezábase cadra unha viaxe máis difícil. Atravesar tantos preconceitos que eu tivera e que aínda existen na sociedade galega, sobre o portugués e as persoas que chaman lusistas. Tiña moitas ganas de explicar por que estaba convencida que escrever con o NH ou ñ castellano nos permitiría 1000 primaveras máis para a nosa lingua norte do Miño. Xuxíreme portugués, xuxíreme en certo modo un pouco marginalidade, un pouco. Xuxíreme tamén cultura, verdade? Que me xuxire cultura. Rosalía de Castro comeza a escrever aqueles textos nos anos 50, Cantares gallegos en 1863, e non sabe nada da tradición medieval galego-portuguesa, e está alfabetizada só en español, e só coñece ese tipo de recursos. E vai facendo unha vontade, probablemente un dos últimos textos de Rosalía de Castro sexa o que dedica a Luís de Camões, cunha emoción verdadeiramente grande que di de aquí saiu o fermento que triunfou do outro lado do Miño. A pesar de tanta incomunicación e até os anos 20 e despois da Guerra Civil e despois de tanta represión e da dictadura, todo ese galeguismo tivo como referente o mundo portugués e como referente de reintegración á lingua portuguesa. Qual era a dificultade? Por iso falaba antes da Rosalía e de outros. Técnica. Poder coñecer, poder escrever, poder estar alfabetizados naquela forma de escrever históricamente que, ademais, a ortografía portuguesa do século XIX era un diabo, non? Aquilo era unha cousa verdadeiramente dificultosa. Un caso concreto, non? E é sintomático e significativo de como nos venderon unha historia falsa do que é a lingua galega, non? E o discurso dos xogos florais de Manuel Murguía, un discurso que tuvo a súa importancia por ser dos poucos discursos en galego na altura, non? En 1891, pero un discurso que estaba escrito, como se pode ver no seu original, en grafía que defendían na altura moitos galeguistas, que era a grafía etimolóxica, ou, digamos, en palabras hoxendía, pois unha grafía próxima ás teses reintegracionistas, non? O que sí entendo é que, e iso sí que é unha novidade, que comeza nos 70 e que xa se oficializa na década 80, é o corte coa lusofonía ou o corte coas nosas falas. Eso sí que é unha novidade ao respecto da tradición galeguista, e iso sí que é un pouco virar as costas o que foi sempre a tradición galeguista, e que penso que agora ata as persoas que acompañan esa filosofía están tentando, pois, reconvertilo un pouco porque non é fiel a nosa historia. A tradición real, o tío Marcos da Portela, por exemplo, os xornais do século 1888, un poema de Álvaro de la Iglesia que se chama Ortografía Galega, longuísimo, 1888, para non dicer todo o que hai na nosa terra de principios de século, 1906, 1910, 1920,
con a xeración nos, a primeira xeración universitaria de intelectuais, que están discutindo sobre a ortografía fonética e a ortografía etimolóxica, ou seja, un século de discusión para algo que se inclinaba clarísimamente para o reencontro. Foi grazas ao carácter reintegracionista dos Pondal, dos Murguía, do Rosalía, dos Vilar Ponte, dos Viqueira, do Risco, dos Castelao, sempre en Galiza, forma desaparecida na Galiza desde a Idade Media, que hoxe podemos falar nos termos en que estamos falando. O galego que se aprende por vía familiar pode transcribirse en portugués ou en calquera outra forma, desde as perspectivas fonéticas de Ribalta a como facía Rosalía. Todo dependerá da formación da escola e de que nos aprendeu o modelo de escrita. A ortografía é sobre todo como un cartón de visita que nos apresenta e que nos relaciona con un universo ou con outro, neste caso co universo do castellano ou co do portugués, e tamén é o cartón de visita que permite ao resto do mundo situarnos. Cando alguén se pregunta, pero ti na casa falas así de raro ou só escreves raro? Claro, non é raro porque se fai ver que sexa raro. Ao principio, pois, pode chocar un pouco a ortografía, mas vas explicando, non? Pois que o NH-LSN, que o LH-LSL, este tipo de cousiñas, e despois veno con total naturalidade, non? O reintegracionismo oferece ao movimento identitario unha vantaxe perante outros, que é o de poderse identificar con outros no mundo, non? Hai persoas que pensan que a ortografía é unha cuestión técnica, mas se así fose, sería indiferente utilizar unha ortografía ou outra. Poderíamos utilizar ortografías, sei lá, do ruso, do chinés, do árabe, mas o certo é que as grafías que están na cena, que están en cuestión, son a ortografía do portugués e a ortografía do castellano. Por que? Porque o portugués naceu na Galiza e porque Galiza pertence a España. Entón, realmente o xogo é usar unha ortografía que nos ligue con outras variedades ou usar unha ortografía que nos ligue co Estado español. Por tanto, é unha cuestión de identidade, sen dúbida. O NG ten enxebreza, é dicir, representa tamén o que é o valor patrimonial da lingua, a lingua dos nosos avós, das nosas avoas, a lingua que se fala aquí desde sempre, desde hai centos de anos, e tamén representa unha modernidade a que podemos acceder non só con outros NGs escritos na Galiza, senón noutras partes do mundo, non? A través da tecnoloxía, a través da ciencia, a través de outras formas culturais que se están a producir por unha comunidade de moitos millóns de falantes, non? Son decisións convencionais, é dicir, se utilizamos o N ou o NG non vai cambiar a lingua que falamos. Claro. É dicir, o sotaque que fale un de Cangas e un de Viveiro vai seguir sendo distinto, ainda que escribamos con NH. Con NH. O Ruca estaba a brincar ás escondidas con o avó. Entrou en bicos de pés na sala de estar e gritou: "Onde estás tú, avó?" Despois subiu para o sofá e espreitou atrás del. "Apañeite, avó", riuse Ruca. O avó tentou fuxir, mas o Ruca saltou para as súas costas e colocou os brazos á volta do pescozo do avó. Problemas, eu creo que calquera ortografía xenera problemas de por sí. Non creo que a ortografía que supostamente se instalase ou que mudase agora a través do galego internacional fose máis conflictiva do que a que xa está instaurada no galego oficial ou noutras linguas. Non hai especialmente nada particular no caso da Galiza que diga ou que indique que unha ortografía dada como podería ser, como é, de feito para moita xente, repito, a ortografía portuguesa internacional, causaría máis problemas do que calquera outra. A Galiza é unha sociedade moito normal nese sentido. Os falantes falan, apréndese a escrever nas escolas e os meniños e meniñas aprenden ou non o que se lles ensina desde pequeniños. Conflictos de ortografías e de problemas
que teñen a ver con como escreve a xente e a dificultade que ten de aprendelos, hainos en todas as linguas. E mesmo en linguas que están institucionalizadas como tal e que son internacionalmente recoñecidas. Entón, iso eu creo que non xeraría problema ningún. De pequeniña, cando eras unha pícara, íbamos a Viana e comprábamos os contos en portugués. E, bueno, dende pequenos nunca tuvestes ningún problema no NH, é dicir, era unha cousa natural, non? Sí, era, vamos, nunca nos provocou unha extrañeza. Eu son galego e non quero falar portugués, pero que non é portugués, é algo que está en un xuizo que fai a xente que non é portugués para nada. Cando dices eu falo galego e non falo portugués, é o mesmo que dices eu falo castellano, non falo español, eu falo español, non falo castellano, son dous nomes para unha mesma lingua que se fala de maneiras diferentes en territorios diferentes. Son eles os que levaron a nosa lingua primeiro para o sul da faixa occidental da Península Ibérica e depois un pouco para todo o mundo, non? A través do colonialismo que nunca é nada reivindicável. Parece que nós temos medo de estar no mundo. Levamos anos e séculos desde a Idade Media con medo de estar no mundo. Pensar que por escrevermos igual que en Lisboa vamos a acabar sendo unha provincia de Lisboa, pois tamén é procurar argumentos falsos para non querer dar un paso, basicamente. Río de Xaneiro non é unha provincia de Lisboa, Buenos Aires non é unha provincia de Madrid, Flandes non é unha provincia de Holanda, non ten ningún sentido. Para sermos unha provincia de Lisboa teríamos que ser invadidos por Portugal e figurar na Constitución como tal provincia. En fin, Argentina non é unha provincia de España porque asume a mesma ortografía que España, iso é obvio. E darnos conta de que iso non hai que ter medo de ser e de estar. Por exemplo, hai unha frase que eu lles digo, que a miña irmá, bueno, escribo ya, a miña irmá ten o seu fillo no colo e está na cadeira vermella, escrito con ortografía portuguesa. E digo, lles entendedes? Digo, sí, claro. Digo, se fose desde Madrid non entenderíades isto. Como que non? E colo? Pero isto sempre o din os da cidade normalmente. Pensan que colo é unha palabra, bueno, e alucinan cando se dan conta de que colo non é, por exemplo. Isto sempre é automático, sempre é igual. Eu penso que a propia Galiza ignora a Galiza. Cando nós coñezamos a nosa historia e a nosa identidade como pobo e sexamos conscientes da nosa cultura e de todo o que temos, pois seguramente nos coñecerán máis tamén en Portugal, en Brasil, na lusofonía. E, bueno, en realidade non é eso tampouco que debe preocuparnos. Nós temos que coñecernos a nós mesmos. Como mesmo dentro da España hai moitos españois que ignoran a Galiza e aos galegos ou mesmo que se mofan deles, non? Hai moito descoñecemento, penso na Galiza do que é Portugal, do que é o portugués tamén. Iso tamén existe en Portugal, penso que sería tamén un erro negalo. Tamén Portugal ignora Portugal, porque o interior de Portugal tamén sofre unha discriminación fortísima en relación ao litoral, non? E o norte, en certa maneira, tamén, ou zonas do Alentejo, non? En relación a Lisboa. Tamén os galegos ignoran Portugal. Penso que tal vez nós o que deberíamos tratar non é tanto de fixarnos nese estereotipo, mas intentar avanzar para que haxa un coñecemento mutuo. Unha vez que se está tentando a serio, estáse a ver que a resposta por lado portugués é inmediata, como tamén o há no Brasil, que non hai inmensa maioría das persoas ten un acoñemento tremendo da existencia da Galiza, tremendamente positivo, quer dizer. Eu penso que son procesos en paralelo. Como normalizas sen unha norma, como faz unha norma sen normalizar? É imposible chegar a unha normalización social da lingua se antes non adoptamos unha normativa que sexa realmente de futuro para a lingua. O que se trata na Galiza é de naturalizar, de facer natural o que sempre foi e continúa a ser a forma habitual de mover os labios para representar ideas, que é o que estou a facer agora, que se chama falar. Normalizar é
construir a normalidade. A mí me interesa saber máis quen define o que é a normalidade e, sobre todo, para que. Discutamos sobre iso. O que se chama normativización, ou seja, encontrar a forma adecuada de representar ese idioma para a sociedade, está ligado a este proceso de naturalización, mas evidentemente non están separados, nin un é previo ao outro. Digamos que a coherencia da escrita en galego pasa hoxe por unha normativa que se afaste da normativa próximo ao español, que no mellor dos casos poderíamos entender como un momento na planificación ortográfica, un momento que parecía ou podía parecer que para alfabetizar a moitas camadas de poboación era necesario utilizar esa estrategia. Bon, non é un momento para tantas cousas, ese tamén é sempre o argumento de que non quer que nada mude, non? Non é momento, pois a mí me parece que como moito podemos esperar 5 minutos, pero levamos toda a vida esperando para nada, porque estamos vendo que a situación, o galego vai perdendo falantes, e eu penso que realmente é o momento, xa foi o momento, hai anos e sigue sendo. Ten paciencia, espera, xa chegará, agora non, iso será no futuro. Bon, se estás do lado da dominación, é claro que nunca é o momento para que a xente faga aquilo que sente a necesidade de facer. Mas se sentimos a necesidade de viver a nosa lingua de maneira máis placenteira e máis benéfica para nós, é clarísimo que é o momento, non hai ningunha dúbida. Tal vez a alternativa de non pensar que este é o momento é que o galego desapareza cada vez máis e máis. Polo cual non creo que unha sociedade se poda permitir nestas circunstancias, polo menos non reflectir sobre a posibilidade de que sexa esta, neste século, a oportunidade histórica para, de vez, acabar este problema da lingua e aproveitar este momento. Unha mudanza non envolve desastre nunca, cuando menos, se non se probar. Experimentemos. Se de aquí a 10 anos, ou a 15, ou a 20 anos, se demostrou que iso foi un desastre, pois estou disposto a recoñecer que foi un desastre. Os problemas que poderían vir asociados a unha mudanza de ortografía, que sempre están asociados a cualquier mudanza de ortografía, eu creo que estarían sobradamente compensados cas vantaxes que ofrece ter unha norma internacional, a vantaxe que ofrece poder centrar os nosos recursos non en ter que reinventar a roda cada día, senón aproveitar o que está feito e poder partillar o que nós facemos co resto do mundo. É o momento de facer que entre novos ares para a lingua, é o momento de iniciar novos camiños. Xa o debíamos ter feito hai moito tempo, mas polo menos comecemos. Eu penso que estar na Galiza e falar em português e perceber aquilo que os outros falam e outros me perceberam, não há melhor coisa que pode existir. E quanto às possibilidades do galego se reintegrar ao mundo lusófono, não? Eu acredito que já está. Eu acho que nunca deixou de estar. Basta uma subir num monte, numa aldeia, mesmo em Compostela, em alguns bairros, e falar com a gente, que você vai saber que está na mesma língua. O que tem que fazer e o que os reintegrados estão fazendo bastante bem é fazer uma movida de sensibilizar os galegos e as galegas que eles fazem parte de uma língua comum, que fala em Portugal, que fala no Brasil, que fala em Angola. Isso. Como cheguei ao reintegracionismo? Primeiro, por unha curiosidade persoal que veu dada porque o círculo no que me movía falaba moi mal del.
E entón, basicamente, a curiosidade foi generada por iso, porque pensaba que as persoas que eran reintegracionistas non podían ser forzosamente tan más como eran descritas pola xente coa que eu estaba. O reintegración para min é a mellor maneira de ser feliz utilizando o noso idioma. Como eu estou tan convencido, mellor é difícil convencer os demais. Pero é fácil, ábreche un mundo enteiro, rompeche moitos preconceitos, empodérache como galego. Entón, un día, os compañeros de Mendiño falaron cos compañeros de Pestiño, de frente comisario, para facer, como éramos reintegracionistas, algúns de cada grupo, para facer algo en conxunto. Eles tiñen a idea de facer unha historia da lingua en banda deseñada. Pediron a nós e a podíamos adaptar a banda deseñada. E o resto é historia. Como se di? Historia da lingua. Fun para Portugal uns 4 anos e ali xa aprendín a escribir en portugués e pois cando voltei para Galiza xa de alguma maneira saí do armario, como costuma agora dicir no mundo do reintegracionismo, e a escribir o galego co padrón portugués. É moito máis que unha ortografía, é unha actitude, é un coñecemento, é unha nova cultura aberta. A noite boa en Harlem non é como a festa da filloa del Estedo, pero a xente diche go intre con punta quinte, ombreiro con ombreiro. En Cela Nova Black Power non hai, ainda que todos traballamos como negros, serenatas con leite de pantera. En Venezuela pra aliviar o sufrimento. A moeda ten unha cousa moi clara, a uns caellos de cruce a outros de cara. Cando se creou, o mundo foi mal repartido. A uns tocoulles a sebe, a outros o viño. En Baltimore, en Bertamirans, tuiteamos citas pra PlayStation. Compramos no día botellas de vodka e a boba ofrece o vodka que levamos dentro. A noite boa en Harlem non é como a festa de San Roque de Marrozos, pero a xente se está a prender calipso. Trae con Robert Mitchum a fume de carozo. A moeda ten unha cousa moi clara, a uns caellos de cruce a outros de cara. Cando se creou, foi repartido mal o mundo. A uns tocoulles a auga e a outros o bourbon. A moeda ten unha cousa moi clara, a uns caellos de cruce a outros de cara. Cando se creou, o mundo foi mal repartido. A uns tocoulles a sebe, a outros o viño. Sou un pésimo orador, lémbrate, non me obrigues a moito. Se hai que repetir tomas, se repiten. Cando está bien? A sebe, a outros o viño. A uns tocoulles a sebe, a outros o viño. A ver, que me di Pichelín. A ver. Ah, sí, vale. Xota, moi ben.